maiores e geriatros, agora vamos vir. Estamos moi contentos de regresar hoxe aquí. Estamos preparadas para empezar a cantar. E si vodes con ganas tamén podemos bailar. Díxonos un paxariño que bailabades moi ben. Bailade, menos bailade, que nos queremos vos ver. Facemos, pero tedes que aprender. Queda moi bonito bailar xuntos. Eu penso que todos xuntos algo podemos bailar. Un maior con un pequeno agarrado pra empezar. Con isto de tanto baile, eu con isto non contaba. Vou dormir como un tirón, ai cando pilla a miña cama. Nos salimos preparadas con chandal incorporado, porque nos dixo Noelia que ia ser moi duro ensaio. E duro non tuvo nada, a que estuvo entretenido.